contamos as historias que nos fan rir e soñar. Escoitade ben atentos. Por aquí, acoplase todo, e parece que fomos por un túnel de un camión, verdad? Sí. Ay, ahora, non se me diga. Bueno, hola a todos e a todas, bons días. Benvidos á Festa da Lectura. É a primeira vez que veño a unha festa da lectura e a mí me encanta ler e contar contos. A que lle gustan os contos que levanta a man aquí? E que sorte teño. Pois trouxen uns cantos aquí metidos na miña... maleta. Maleta non é maletra. E por que será? Porque está chea de que? De letras, efectivamente. Ben, pois a mí moito me gusta contar historias e me gusta moito ler. Xa lle botei un ollo a vosa guía de lectura do Nadal, vale pasar genial, porque hai de todo. O que máis me gustan a mí as historias cando viaxo é metelas dentro da maleta. E así aprendo moitas cousas. Eu vou contar dous contos hoxe e quero que logo, cando saiades, os contéis. Queredes que empecemos? Sí! Moi ben, pois... Viaxei a un sitio que, cando me poño este sombreiro, averiguaredes cal é. Moi ben. Pois estive na China e ali coñeci unha historia increíble que la vou contar aquí agora. Ben, o primeiro, sabedes como se dice ahora en chino? Ni hao. A ver como decís todos. Ni hao. Ben, pois conta unha bella lenda china que fai moito tempo, cando os animais falaban, xa fai tempo, verdad? Os tigres eran amarillos como o sol, e non tiñan ninguna soa raya, e eran os reis da selva. Eso pasou fai moito tempo. Un día, cando iba un búfalo camiñando pola selva, iba tranquilo, cantando o seu. Mu, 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 mu. De pronto, sabedes que non apareceu? O tigre, que lle dixo: bons días, búfalo. Hola, que andas a facer aquí? Nada, dixo o búfalo tremendo de arriba abaixo. É que vengo a dar un paseo. E o tigre achegouse, puxo a zarpa no lombo e dixolle: moi ben, amigo búfalo. Mira, vouche facer unha preguntiña. Ti sigues traballando pro home? Sí, a verdade é que sí, traballo pro home. Que ten o home que non teña eu, dixo o tigre, que son o rei da selva. O home que se queda calvo, calá, que cando bebe cervexa que dalle a barriga así, e que anda a dúas patas. Que ten o home que non teña eu? Que son o tigre, o rei da selva. E sabes que lle dixo o búfalo? Tremendo de arriba abaixo.
Pois non sei. Eu creo que é porque ten intelixencia. Inteliqué? Inteligencia. Ah, É algo que ten o home, que fai que me domine a mí, o can e máis o gato. vaya. E ti pensas, búfalo, que a mí me dará unha pouca inteligencia? Pois non o sei. Onde está o home? Mañá imos aos campos de arroz. Moi ben. Pois ali estarei. E marchou. O búfalo quedou mortiño de medo e un pouco preocupado porque o mellor falou demais. O día seguinte, moi cedo pola mañá, xa vos podedes imaginar, nos campos de arroz estaba o búfalo, co Chinito, e quen credes que apareceu? O tigre amarelo, sen unha soa raya, chegouse e dixo ao Chino: Bos días, Chino. Xa me dixo o irmán búfalo que ti tes inteligencia. Pois eu ben, eu quero unha pouquiña. Podíasme dar unha pouca, é que non almorcei, sabes? E eu creo que ca túa inteligencia, imos ver, se xa son o rei da selva, ca inteligencia farei que todos os animais se poñan en fila india, e os como, así de fácil. O Chino, cando viu o tigre, dixo: Oi, que ben, que sorte, así non teño que pagar por ela. Moi ben, pois entón daquela, cando me das? pero hai un problema, ilustrísima, é que non teño a inteligencia aquí, teño na casa. Porque claro, cando vou traballar podese prender, podese manchar, podese espontrear. Non. O tigre quedou pensando e dixo: Moi ben, daquela vai a casa e trae unha inteligencia, que che parece? E dixo o Chino: non, ilustrísima, porque vostede non almorzou, verdade? Non, teño moita fame. Pois daquela non me vou marchar, porque se marcho a casa, o meu búfalo queda aquí e vostede pode comelo. Non, eu que vou comer o búfalo. De acordo, oi, daquela, agardo aquí, e colles o búfalo, e lévalo contigo, e vas a casa. Que eu creo que a inteligencia é algo grande, pesado, e ponlo en riba, e eu agardo vos aquí. Sabes que dixo o Chino? É que o búfalo é un animal moi lento, e tardaríamos horas e horas en volver. Non. O tigre desesperado non sabía que facer. E dixo: Vamos a ver, entón, deixame pensar, a ver se me ocurre algo. Xa, non. Xa o teño. Non teño nada. O Chino ao final dixo: teño unha idea, genial, mas está ilustrísima. A ver, veña, Chinito, dime, que idea tes? Ai, é moi fácil. Mira, eu vou ir a casa, vou deixar aquí o búfalo comendo e vou atar naquele árbol cunha corda, porque así sei que non vas comer o búfalo e eu vou rápido, axiña, e traigo a inteligencia. Que te parece? Que credes que lle pareceu o tigre? Ben ou mal? A ver, moito non lle gustou a idea, pero como era a única forma de que lle trouxera a inteligencia, ao final dixo: Bueno, de acordo, non me fai moita gracia, pero veña, átame aquí nesta árvore. E o Chino colleu a corda e atou. E deixou o búfalo comendo e marchou. E mentres, o tigre pensaba o que iba a facer ca inteligencia. Que ben, cando teño inteligencia vou comerlo a todos, empezando por ti. E nesto viu chegar o Chino cun pau así de grande.
e con un poquinho de lume na punta. E viña o chino todo contento. E dixo o tigre: ¡Guau! A inteligencia, como brilla! Eu quero inteligencia, eu quero inteligencia, eu quero inteligencia. O chino colleu o pau, que ardía un pouco na punta, e empezou a dar. Toma inteligencia, toma! ¡Ay, ay, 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 ay! No, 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 no. Toma inteligencia, toma! ¡Ay, ay, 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 ay! O chino colleu o seu búfalo e marchou, e nunca máis volveu. E diredes vos que foi daquele tigre. Pois aquel pequeno lume comezou a queimar a corda. E de tanto moverse, de tanto arañar, e soltouse, pero quedaronlle as marcas, porque por moito que se lavou, esas marcas quedaron sempre na súa pele. E é por iso que os tigres, contan na China, teñen rayas, grazas ao chino e a Inteliqué? E colorín colorado, o primeiro conto está acabado. Un aplauso, seguro. Moi ben, pois agora a última historia, unha historia que se guarda baixo chave, unha historia que pasou de cultura a culturas moitos anos, e creo que vos non a coñecedes. Eu vou a contar. A ver. Como teñen os coellos as orellas hoxe en día? A ver, levantad os brazos. Todo o que poidades, ata arriba. Ai, ben. Pois conta unha lenda moi antiga que fai moito tempo os coellos tiñan as orellas así de pequeniñas, sabes como de pequeniñas? Ese. Agora os coellos teñen as pernas dobradas, verdad? Antes non. Antes tiñan as pernas dereitiñas como paus. E o rabo os coellos como teñen hoxe en día. Aplastado en forma de boliña, verdad? Antes non. Antes tiñan o rabo longo como os gatos. Fechad un momento os ollos e imaginade como era antes un coello. Ben, pois fai moito tempo, un dos coellos estaba farto de ser tan pequeno e quixo ser máis grande. E para iso foi a ver o rei dos animais. Quen é o rei dos animais? Pois achegouse o león e díxolle o primeiro: boas tardes, majestade. O rei león estaba afiando as uñas dos pés. O coello chegou e díxolle: majestade, quero ser grande como un tigre, como un oso, como un elefante. O rei, cando o escoitou, riuse e dixolle: ti pequerrecho, onde vas? Pero tanto insistiu o coello que ao final aceptou o rei, pero púxolle unha condición. Moi ben, amigo coello. Se queres ser grande como un tigre, como un oso, como un elefante, antes tens que superar 3 probas. Atende ben, Tens que conseguir unha pel de tigre, unha pel de mono e unha pel de serpe. Cando teñas as 3 besando a min, eu farei-te grande como un tigre, como un oso, como un elefante. Aceptas? Que crees que dixo o coello? Que sí? O coello dixo: Iso está feito, majestade. E partiu. Pero antes de sair de viaxe, foi á súa casa e colleu un saco cheo de cousas. Vamos a ver, levar o cepillo dos dentes, un libro para ler, unha pelota con as ceboilas, claro, e tamén isto. Colleu o saco e botou no lume. E ela foi en busca da primeira pel. Cal é a primeira pel? A pel de tigre. Pois ela foi. Vamos ver onde hai un tigre por aquí. Necesito un tigre grande, que teña a pel moi suave e chea de rayas, que xa sabedes por que ten de rayas, verdade? Ai, onde hai un tigre por aquí. Oh, que tontiños son. É que non me acordaba que todas as mañás moi cedo o tigre máis grande dele ven ao río a beber. Tiñe unha idea genial. Sabedes como eu soiño de que a pel a un tigre. O coello chegou á beira do río e colleu o saco, meteu a man e sacou dele unha caixinha moi pequeniña e abriu unha, estaba baleira, pero parecía realmente o cofre dun tesouro.
pechouna e tirouna ao río. E na beira puxos a chorar como un meniño. Para ver se viña o tigre. Pero o tigre non aparecía. E seguiu chorando. De pronto que escoitou no medio da selva. Fas, fas, fas. Acababa de chegar o tigre máis grande e bello que o da outra historia, acordadesvos. E díxolle: Vaya, coello, que fas aquí tan solo? Hei de comer de primeiro. E dixo o coello: Ai, non, irmán tigre, non me comas, por favor. Teño un problema moi grande, é que me caeu un tesouro no río, eu non sei nadar. Ai, que vou a buscar, O tigre, cando escoitou a palabra tesouro, dixo: Uau, un tesouro, a mí me encantan os tesouros, eu sei nadar pa diante, pa atrás, a croa mariposa, eu vou polo tesouro e logo ponte papar. De acordo, agarro aquí por ti. O tigre iba a se tirar de cabeza, e nesto dice o coello: Ai, irmán tigre, mira unha cousiña, unha cousa de nada, pero non será mellor que te saques a pel, que se te vai mollar toda. Vaya, ten razón o coello, teño tanta pel que senón vou na sacar non se goza o inverno, E dicindo isto, fixo: Oye, estou espido, e chimpouse o río, e mergullándose, atopou o cofre que estaba vacío. Que pasou? Que xa arriba o coello conseguiu o que? A primeira pel, unha pel de tigre. Zarandeando no ar, dixo: a pel do tigre, tra! Min, a pel do tigre, tra! Non se escoita, a pel do tigre, tra! Que ven, agora vou para a segunda, que saco da cadera a segunda. Pois atentos, porque os monos solen estar nas árboles, así que mirad todos para arriba. Necesito un mono, ou máis ben un orangután, ou mellor, un gorila. A ver, onde hai un gorila por aquí. Un gorila. Ou un orangután, ou un gorila. Un gorila. Onde sabes? Alén, pois alén, unha pausa para alén. Ven, alén, non? Súbete aí arriba, como te dixen, sí, aí arriba. Aquí temos o gorila alén. O gorila alén vive nunha pola dunha árbore a máis alta de todos. Entón, agarra a pola así por aquí, e ven. Ca outra está almorzando un plátano, unha banana, de que tal como xa. E como é moi flexible, mentre fai todo isto, menease por lado, por outro, así, por diante, por atrás. O coello, cando viu o gorila alén, quedou encantado. E pensou: mirade que pel tan chula. Atentos, sabedes como é un soíño e lle saco a pel ao gorila. O coello primeiro saudou, que era moi educado. Hola! Ala, caíche da árbore, que golpe de baches, Dios mío. Vamos a volver a saludar, agora te ven que te va a matar. O coello saudou ao gorila. Hola! Moi ben, esta vez non tirou a banana, Cando chegou, o coello abriu o seu saco, meteu a man e sacou dele un martelo disto de xoguete, sabes que fai? Poica! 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 Os monos encantanlle xogar con esas cousas e botouse a rir como un tolo, a ver como ris. Genio. Tan divertido, verdade, pareceulle tan divertido que deu un chito baixón do coello. Moi ben. Sabes así un pouco así o mono. Aí, moi ben. O coello enseñoulle un martelo e sabes que fixo nese momento? Quería collelo, pero dixo o coello: agarra un momentiño, que este meu, e teño outro para ti moito mellor. E sigo actuando, moi ben. E o coello meteu a man no saco e sacou un martelo de verdade. E non sei se sabedes que os monos copian todo o que fan os demais. Así que como vi que se daba golpe na cabeza co martelo, alén colleu un martelo, a ver como nos faz que pese. A ver como pesa, moi ben aí, moi ben, alén, levanta un pouquinho. Aí, e agora date un golpe na cabeza. Pum, e tiras de aquí na silla. Aí está, ca lingua fora para un lado. Aí está. Un aplauso para eles.
De novo, un aplauso para Len. Apenas segunda pele, dixo, sí, aprendo por ir atrás. Aprendo por ir atrás. Aprendo por ir atrás. Xa temos dúas patas, unha cara. Ai, mi padriña, iso sí que me dá moito medo, porque non sei se sabedes, as serpes comen coellos sen masticar, enteiros. Ai, pero eu podo. Verdade que podo? Vou levantar as patas, que vou buscar unha víbora ben grande, ben grande. Estoy mirando a ver si encuentro. É unha víbora, é dicir, unha serpe, non me entendades nada. Ben, sube os brazos todo o que poidas, de ben hasta arriba, fai non sei, pois faz unha cobra. Mira, é que con isto, é que a viña dixen, é ela. Perfecta. Sabes a cada lingua mover así? Unha cobra de 2 metros de alto, Ben, pois mirade, a esta altura da historia, sabedes que pasou? O coello non atacou a serpe, foi a serpe que matacou o coello. Mirad, ponte así de costas así. Tiñan todo enroscadinho ata o pescozo. Era malísima. Era, todo o mundo lle tiña medo, hasta o tigre lle tiña medo a cobra. Era tan mala que só lle decía ao coello unha cousa. Ven aquí, Belén, con cara, con voz de mala, tens que dicir: coello, mira nas ollas. A ver que tal. Coello, mira más sola. E o coello que decía, non te miro. Pero aquela víbora insistía, volvelle ela. Coello, mira más ollos. O coello tiña un medo, deixou por ir abaixo. Non te miro. Pero a serpe estaba moi enfadada, dixo por última vez, dixo máis enfadada ainda. Coello, mira más ollos. Parecía o final do coello, sí ou non? Pero non escondades que é moi listo. E o coello, cando viu a oportunidade, acordouse do seu saco, que estaba un pouco longe, e díxolle, como última vontade, aquela serpe malísima: de acordo, serpe, vou te mirar, pero primeiro, como última vontade, podo coller o meu saquiño? Sí. Mira máis, non acaba o conto. Pois daquela que nos estamos enroscados tens que vir cando a mí. Así que, menéate, Belén, que irán. Pregunta, é un acertijo. O coello conseguiu o saco. Meteu a man dentro. Que imaginades que sacou para vencer a serpe? No. Que me dixo? Ven aquí, ven correndo. Ven correndo. Ai, se sabía que veneno vistes aquí. Pero, por favor, dadle un aplauso. Vamos. ¿Cómo te llamas? Manuel, un aplauso para Manuel. Nestes momentos da historia hai veces que pasan minutos e minutos porque ninguén dá a resposta. E aí timidamente o dixo ele. Ahora dixo yo a todos xuntos. Rede! Que? Que sacou? Unha rede! No, non era unha rede. Quen dixo? No. Que dixestes por aí? A ver se non eras ti. Quen dixo? Nadie!
espello. Vos tamén? Bueno, pois efectivamente sacou un espello. E mira, ahora que estás aquí, Manuel, vas a facer de coello, de acordo? Así me quedo eu de narradora. Moi ben. Pois mirade que pasou. O coello sacou o espello. De na mão así. A serpe non sabe nada. A serpe a de tres vai dar a volta e vai abrir a boca grande e vai a comer. Vale? Así que, cando eu conte tres, e por o espello a ver que pasa. A de unha, a de dúas e a de tres. Da volta. Que pasou? Que crees que pasou? Quedou hipnotizada por la mesma, efectivamente. E todo o que facía o coello facía o abuela. Tú subes o espello e vais para baixo. Vamos para baixo, Belén, para arriba, para baixo. Para arriba, para baixo. E agora dile que xire como a bailarina. Xire como a bailarina, xire. Tantas voltas deu que ao final cae. Entón aproveitou o coello e sacou a pel como a quen saca un cafecín. Un aplauso moi forte para os dous. Ben, xa me queda pouco tempo. Vamos a acabar o conto. O coello xa ten as tres peles. Vai onde o rei. O rei ten que facer realidad o seu desecho de ser máis grande, verdade? Pois mirade que pasou. Cando chegou o coello, o rei, por primeira vez na vida, tivo medo. Dixo, pensando, vaya que coello, un animal tan pequeno como él, e é capaz de conseguir peles de animais máis perigosos e grandes. Non me gusta nada este coello, o mellor, cando sexa grande, quere ser rei. Así que mentiu o coello e dixolle, moi ben, coello, claro que si, unha promesa é unha promesa, pero antes de facerte grande, ves canta a min, a torre máis alta do castelo. E ali estaba, o coello estaba aquí abaixo e o rei aquí. O coello subía pedras e o rei decíalle, mira, coello, ves alá, lonxe. O coello daba chimpos, non vexo. E o rei insistía, alá. E o rei, o pobre coello, non vexo. E foi entón, cando o rei mirou para baixo, colleu o coello por aquelas pequenas orellas que tiña, acordádela, e deulle unha, dúas, tres, 4, 5 mil voltas. E chimpou no, lonxe, menudo golpe de bom coello. De caer de tan arriba, as pernas que tiña dereitiñas como paus, quedaron de dobladiñas. Do golpe que levou no cu, o que rabo longo, quedou aplastado en forma de bolina. E do tirón de orellas, por eso o coello as ten así de longas hoxe en día. Pero mirade que fixo o coello. Deu un chimpo, ergueuse, rascou a orella e dixo, vaya, eu tanto quero ser grande, e para que quero ser grande? Se xa sendo pequeno, me ten medo o rei. E colorín colorado, este conto está acabado. E que teñamos boa lectura e bo ano e oxalá nos vexamos no próximo conto.